O Paiosaco nesta xornada acabou gañando por 1-4, marcador un tanto enganoso porque o Paiosaco gozou de ocasións, deu unha boa imaxe. Por certo, é a primeira vez que podemos ir esta temporada histórica para o Paiosaco ao seu campo, así que benvidos ao xogo, ainda que sexa con esta goleada en contra, pero bueno, sempre está ben. Porta Santo. Sí, a Porta Santa. eu estiven coa Radio Galega nas dúas primeiras xornadas do Paiosaco na casa e a verdade é que é un equipo que creo que se llevan a escapar moi poucos puntos na Porta Santa porque apreta moito e ten unha afección que é espectacular. De verdade, hai que ir a un partido para entender o que supón. Vemos que haberá que pasar por non ali. decaiga. Sí. Os goles de Álvaro Casas e de Santi Gegundi adiantaron o Compostela con ese 0-2 no marcador. Logo está esta boa xogada que culmina Alex Ares para o 0-3. Recortaría diferencias despois Otero, pero Alex Ares acabaría marcando logo o 1-4 para un Compostela que confirma o seu favoritismo. Se continúa un pouco máis o partido non víamos Sí. absolutamente nada. Pero bueno, afortunadamente aguantou aí a cousa para poder asistir a este gol do Paiosaco, sobre todo o cuarto de Alex Ares, que xa verán que ten pois o seu aquel. Aí está a xogada. E que ben culmina aí. Ainda que despois parece que se estraga un pouco pola presenza do defensa, pero que remate máis.